Moi boas. Son as 8 da mañá. Alguén me pode dicir que fago eu ás 8 da mañá en Sigüeiro, Concello de Oroso? Pois si, íamos correr outra carreira. Hoxe toca participar na primeira media maratón Camiño Inglés, prova que transcorre polo Camiño Inglés, do Camiño de Santiago, que unirá Ordes con Sigüeiro. O camiño de recollelo do Arsal e xa colle o autobús que nos levará hasta Ordes e a ver como sale. O obxectivo será intentar non sufrir tanto como na media Palas de Melide e a ver. No fue ahí o polo... Bueno, xa estamos en Ordes. Pensei que íbamos salir máis preto de Ordes centro, pero resultaronos aquí no medio do millo. Dentro de pouco xa empezaremos a cantar, aínda que non creo que faga moita falta. Espérase moita calor hoxe, temperaturas de por riba de 30 graus. Como xa vos comentamos, vai a dar o pistoletazo de saída no momento que a Federación Galega de Atletismo indique ¡arranca! Salida por este pistoletazo de Camiño Kilómetro 4,5 e actualmente vou cuarto da xerar. Non creo que acabe así, pero vamos a seguir apretando a ver. Venga, vamos, vamos. Ai, que fresquito se está por aquí. Acabamos de pasar o primeiro avituallamiento, kilómetro 6, e non collín agua, como sempre. A mi derecha, todo millo por baños públicos de Galicia. Buen camino. Kilómetro 10,5. Falta a mitad da prova. Levo a 200, 300 metros o terceiro clasificado. Xa non dou pixado.
Bueno, primer fallo. Después do segundo abastecimiento, as papeleras un pouco máis lexos non viñan mal. A ver se topo unha para tirar a botella. Casi kilómetro 3. Menuda petada por aquí. Va bien. Vamos. Faltan 6 kilómetros. Estoy morrido xa. Veño aí 1 kilómetro apretando e aparentando estar ben, que me viña a organización grabando e veñe que salir ben. Utilidad para a mascarilla: se se mormolla o lente, como xa viste no vídeo na toma anterior, que se ve todo mal, podedes limpiarla ca mascarilla. Acabamos de pasar o terceiro avituallamiento, casi kilómetro 16. Cada vez estou máis cerca do terceiro clasificado, pero ahora teño unha dúda: que é mellor, un terceiro absoluto ou un primeiro de categoría? O primeiro sempre é primeiro. Deixade nos comentarios a ver que vos parece. Aí ao fondo, o terceiro clasificado, é compañeiro de equipo. Esta última parte do recorrido é bastante fea, todo o tempo pegado á autopista. Polígono de Sigüeiro, faltan 2 kilómetros. Aí vou cas pernas rotas. Último kilómetro. Prácticamente xa vou andando. Por detrás creo que lle debo sacar medio kilómetro, non se ve a nadie. Así que xa relajado e conformámonos co cuarta posición, que non está nada mal. Últimos metros polo parque Sigüeiro. Iglesias, vai deseándose a línea de meta, completando este sprint 1K, este medio maratón do camiño inglés. E por riba grabando, tío, a lo loco, Eso si é moito, Non vos perdades o seu blog, que ten aí unha reportaxe de cada unha das carreras que fai, que eu non me perdo ninguna. A lo loco, tío, a lo loco de verdad. Sí, señor. E cando non vai co can, tamén. Cacao non vai co can. Tengo que aprender tanto deste mundo do asfalto que non conozco nada. Bueno, Miguel pégale todo, asfalto, trae, se sabe. Sí, Miguel, sí que eu teño aí teño vigilado, Miguel. Destes que tamén ten moito listo. Que vai a sumar a participación 2
Bueno, vamos a ir á ducha e a esperar a premiación, que en principio debe ser primeiro da categoría. E cuarto absoluto. Non contaba para nada con este resultado, pero aí estamos. Temos féminas en categoría senior. Procede a entrega o alcalde do Concello de Ordes, José Luis Martínez Sanjurjo, e o alcalde do Concello de Oroso, Luis Rey Villaverde. En categoría... Pois ata aquí o que foi a primeira media maratón o Camiño Inglés. En canto ao meu resultado, pois como xa vistes no vídeo, acabei cuarto da xeral e primeiro da categoría, facendo un tempo de 1 hora 25:30. Moi contento co rendemento obtido. O percorrido, aínda que tiña algunha que outra subida, é bastante corrible e con moitas máis sombras das que me esperaba. O peor a última parte pegada á autopista, que era un pouco feo, pero polo demais o recorrido moi bonito. En canto á organización, a favor, pois tiña 3 avituallamentos intermedios líquidos, o segundo deles tamén tiña sólidos, o avituallamento final con auga e froita, e os voluntarios en todos os cruces, que co calor que facía, pois é de agradecer, e as duchas que estaban ao carón da meta. En contra, pois, a saída do primeiro autobús estaba prevista para as 8:15 e non saleu hasta casi media hora despois. As papeleiras, despois dos avituallamentos, pois, eu no segundo avituallamento collí unha botella de auga para refrescarme e tal, e as papeleiras estaban xusto pegadas ao avituallamento. Creo que poñelas un pouco máis lonxe facilitaba poder tiralas, porque eu corrín con ela xa vacía sobre 3-4 km ata que atopei outra papeleira onde poder tirala. Os premios por categorías, pois, bueno, vou vos enseñar o que nos deron. Deronnos un libro sobre a peregrinación de Gran Bretaña a Santiago, primeira aportación, que fala un pouco da historia do camiño. E despois deronnos uns panfletos que ven dentro desto, falando de cada unha das etapas. Para min era mellor dar unhas medallas. Creo que os panfletos se poden conseguir se vou á oficina de turismo, e a medalla creo que iba a ser máis de agradecer polos corredores. Despois do sufrimento dos panfletos, bueno. Xa para rematar, xunto co dorsal, deronnos esta camiseta técnica. E a próxima parada será a carreira popular Carneiro Aspecto de Moraña. E xa sabes, suscríbete e vémonos nas carreiras.